tanto que non só de agora. Eu normalmente non é que improvise, porque as cousas hai que pensalas, pero normalmente non leo, salvo en determinadas e concretas situacións. Hoxe presentouse a oportunidade de ler, e vou non facer, pero primeiro debo saudar ao Conselleiro de Cultura, o meu alcalde, que é un bo alcalde cando é un mal veciño, porque non daba con isto, aquí é unha cara de vergonza de confesar que eu non conocía este local, que manda o de sempre eso. E a María tamén teño que darlle gracias á asociación en conxunto e a todos vos pola vosa generosidade, pola vosa amizade de estar aquí hoxe comigo. E agora vou ler porque así non me equivoco. José Luis Alvite foi un dos grandes columnistas españois. Malia o paso do tempo e o deterioro que este adoita causar nos máis dos textos literarios, os artigos de Alvite conservan íntegros o seu valor e máis a súa frescura literaria, considerados ambos a carón dos máis significados nomes da prensa peninsular. A concesión do premio que leva o seu nome trátase dunha honra que ven acompañada da responsabilidade de intentar, cando menos de intentar, corresponder con esforzo que estea en xusta ou cando menos en aproximada medida cos que nos deixou Alvite e todos seguimos lendo con fruición e con empeño. O feito de que sexa un premio concedido pola Asociación de Periodistas de Galicia a un dos seus iguais implica, a súa vez, un auténtico compromiso de gratitude e máis un afán de superación que, cando menos, deberá ser intentado, aínda tendo conciencia da dificultade de acabar estando á altura requerida polo reconocemento que o Premio José Luis Alvite outorga. Vivimos tempos atravesados, cheos de precedentes infaustos que só atoparon solucións bélicas, destructivas, nas que o ser humano fixo gala da súa máis terrible condición. É necesario que os máis vellos recordemos eses precedentes e que os máis novos teñan conciencia e consciencia deles, por se estamos a tempo de paliar o camiño que sempre sinalan os tempos avesos como estes nosos de hoxe. E vou recordar que o primeiro que fan os sistemas totalitarios é pechar fronteiras, cancelar aeroportos e estacións, estradas e camiños, emisoras de radio e televisión, xornais, e promulgar toques de queda, de xeito que toda a comunicación quede sometida aos seus dicterios. Toda a comunicación entre os seres humanos é intervida. A liberdade de expresión, de conciencia ou de opinión, a liberdade de creación literaria ou de culto religioso son conculcadas. Quen escribimos nos xornais ou o facemos dende as emisoras de radio e televisión, temos unha enorme responsabilidade, un compromiso ético que nos sitúa onde a conciencia debe indicarnos un proceder que non sempre é dado aceptar. Este mandado debe ser tomado moi en serio, tal como unha obriga, como un deber, polos que escribimos artigos nos xornais, uns amparándonos nas ideas moitas veces, outros buscando tamén a beleza do texto ou o sorriso do lector, en algunhas outras, en todas elas con certa familiaridade que provoca o texto de xeito que xere unha complicidade que nos disculpe. Pero moito máis en serio fan todos aqueles que informan, conscientes de ser os responsables que lle quedan á nosa sociedade para recibir información contrastada, unha información correctora dos desvíos de opinión inducidos desde os gabinetes de prensa das sociedades, cando non ten dos próximos que dependen dos órganos de goberno, dos lindes da xusticia ou dos gabinetes do legislativo. Isto converte os meus compañeiros da Asociación de Periodistas de Galicia, con eles o resto dos xornalistas, no último bastión de defensa da liberdade de pensar e de opinar. É previsible que
que estes nosos e acelerados tempos nos que nada é como foi, e nos todo que todo camiña de xeito que a volta duns anos o mundo deixe de ser como que algúns vellos recordamos. Daquela e de maneira significada o traballo digno dos xornalistas evitará que ese bastión, en vez de ser o último, se converta no derradeiro. A responsabilidade é enorme. Enormes chegarán a ser as dificultades. O feito de ser escritor de periódicos, exime en gran parte desa responsabilidade. Por iso agradezo aínda máis a concesión deste premio que me chega na idade xa serodia na que ando, porque me conceden os responsables de manter a sociedade a que ambos pertencemos debidamente informada. Quen teña que partir da análise dos feitos contrastados, dos datos certos, para comunicar os teigos de toda a inducción diso que se denomina pensamento líquido, ese pensamento que se adapta ao contedor de quen o produce, quen teña que partir de aí ten tamaña responsabilidade e sofre as grandes dificultades das que todos somos conscientes. Tales son estas que non se corresponden como as que temos os que, como a min mesmo, casi sempre o facemos por oficio literario, nin coas daqueles que escribindo se esforzan en facerse un lugar na sociedade ou tan só con tal de poder celebrar a simple satisfacción de facelo sen ter que xorar nin co pan de cada día, nin co constante perigo ao que están sometidos os profesionais da información conscientes da importancia do seu labor. Cada vez que vexo un documental no que un afoutado escalador de 4000, un boceador que se aventura entre orcas, arroases ou quenlles e se regodea nos explicar os perigos que corre, mentras estes vanse nos amusando na pantalla, penso sempre os que estarán correndo os cámaras que permanecen ocultos filmando as aventuras dos afamados, intrépidos e incluso atrevidos presentadores deses documentais. O traballo destes profesionais da información, os que me estou a referir, son esas cámaras que non se ven nos documentais. Son eses fotógrafos de prensa que nos mostran a realidade que avala o texto redactado por ese xornalista que contrasta coa ofrecida por aqueles que ocultan os feitos ou os terxiversan. Que este premio chegue ás miñas mãos, vendo de quen ven, énxeme da tranquilidade e da gratitude que reitero. Formar parte, por mínima que sexa, de tal grupo humano, énxeme de orgullo e mesmo dunha vaidade que confeso. Na nosa terra afírmase que mentras sube baixo o pau descansa o lombo. Eu así o creo, e teño algunha experiencia. Por iso permítanme que remate afirmando que últimamente teño o lombo moi ben descansadiño. Sei que logo de 30 e tantos anos este meu lumbar descanso provendo o meu traballo nos xornais do meu país. Por iso quero deixar constancia delo e de que pagou a pena chegar ata aquí para me sentir na miña casa no seo da Asociación de Periodistas de Galicia. Moitas gracias e hoxe de mano.